Este é o cartel que está na porta da oficina de xóvenes agricultores en Chantada e que informa de que se algún socio ou calquera que queira facer unha consulta debe chamar o teléfono da oficina de Lugo, xa que esta está pechada. Segundo fontes de xóvenes agricultores, este sindicato agrario leva tempo con problemas de liquidez económica e son moitos os traballadores que levan tempo sen cobrar as nóminas, polo que as oficinas están pechando. Hoxe informábanos que a intención do sindicato é buscar algunha solución para a oficina de chantada, pero tamén aseguraban que a situación non é nada sinxelo, polo que non será doado. Na provincia de Lugo actualmente están abertas tres oficinas, e os traballadores están á espera dunha solución para cobrar o que se lhes adebeda.